Bueno, seguimos en cuarentena, pero seguimos con contos. Un día máis, un día menos. Hoxe traívos un conto que, como sempre, meteuse na caixa. E agora temos que intentar que salga da caixa. A ver se entre todas e todos somos capaces de sacalo da caixa. A ver. Conto! Nada, non quere sair. A ver, un pouquiño máis forte. A de 3. 1, 2, 3. Conto! Nada. A ver. Que quere que lle pidamos? Por favor. A ver, todas e todos. Por favor, conto! Nada. Xa sei. Por que non lle cantamos a canción que temos xa ben aprendida? Veña. Conto, conto, sal da caixa, conto. A ver. Ai, que sempre me esquece. Que está xordo. Que a ver se lle podemos berrar un pouco máis. A de 3. 1, 2, 3. Conto, conto, sal da caixa, conto. Así. Aí está o conto de hoxe. O camaleón. O camaleón de Quimico e a canción e a coreografía son de Animais Encantadores de Susa Herrera. Vale, de Susa Herrera. Primeiro imos aprender o retrouso desta canción que di así. Que un león nunha cama non é un camaleón. Unha vez máis. Que un león nunha cama non é un camaleón. É sinxelo, verdade? Veña, a última e empezo co conto. Que un león nunha cama non é un camaleón. Que saibades que Susa Herrera entona moito mellor que a min, O máis guapo da aldea eu non o son. Quero que me coñezas, eu chámome Ramón. Que un león nunha cama non é un camaleón. Que un león nunha cama non é un camaleón. Subido nunha pola descanso o sol. A cola redondiña semella un caracol. Que un león nunha cama non é un camaleón. Que un león nunha cama non é un camaleón. A ver. Saltón son os meus ollos para xirar. En todos os sentidos eu podo te mirar. Que un león nunha cama non é un camaleón. Que un león nunha cama non é un camaleón. A ver. Agochome entre as flores co meu disfraz. A isto que eu fago chamanlle camuflar. Que un león nunha cama non é un camaleón. Que un león nunha cama non é un camaleón. E se un bechiño eu quero merendar, a miña lingua longa o vai atrapar. Que un león nunha cama non é un camaleón. Que un león nunha cama non é un camaleón. E para ir dormir teño un edredón con moitas follas verdes que bonitiñas son. Que un león nunha cama non é un camaleón. Que un león nunha cama non é un camaleón. Vale, aí vai. A caixa. Tapámoslo. Así. Deixámoslo de outro día. E xa me despido. Espero que vos gustara moito. Chao, chao. Agur, agur.